Eu, ao nacer en Ribeira, na Ría da Arousa, veciños dos de Rianxo, e ademais fun coñecedor, sendo cativo dos homes, o rapaz podía ser do pailebote Constantino Candeira, que está na foto. Este José Basoco contaban historias de mar. Eu, por lo tanto, a miña cultura nace na cultura oral, de mariñeiros, de navegantes, e sendo a escola unha escola en español, pois decateime moi cedo da incultura ou do analfabetismo meu en relación, como todos os máis rapaces, do que podía ser unha lectura ou unha cultura escrita en galego, non? Por lo tanto, cando nos anos 60 apareceu a Editorial Galaxia publicando as historias maravillosas de Castelao, Retrincos, Cousas, ou Un ollo de vidro, e despois, bueno, aparece tamén as obras de Manuel Antonio, pois eso foi para mí unha apertura inmensa, non solamente á literatura, sino incluso á vanguarda, non? Pensemos que Manuel Antonio, ainda que ele non quería que fose asinado ou cualificado como ningún ismo, sin embargo, pertencía a ese creacionismo ou o mundo do ultraísmo que estaba batendo moi forte en outras áreas, sendo en Galicia onde estaba a hacer a mellor, para mí, a mellor obra en ese sentido, non? Despois aparece automáticamente, pois, bueno, o Camiño de Santiago, Rosalía, pero nas obras editadas xa tamén por Galaxia nos anos 60, a maxia tremenda, non, de Cunqueiro, o Cunqueiro de Crónica dos Chantre, o Cunqueiro de Escola de Menciñeiros, esa maxia extraordinaria que xa nos envolve para sempre, non, no mundo da literatura galega. Xa estando na universidade, pois, dunha forza tremenda tamén, moderno, europeo, aparece o Ferrín de O crepúsculo das formigas, de El Viseseu tras sombras, de Percival e outras historias, o relato corto, que, bueno, é unha mágoa que o resto da península non soubera que tipo de literatura se estaba a facer e con que modernidade, non? Por tanto, por esta razón, a razón do mundo oral, curiosamente, ao mesmo tempo, tamén eu estuve moi apegado ao principio ao que é o texto ilustrado. Pensemos que Cousas da vida, Retrincos, todos teñen un dibuixo de Castelao, ou incluso nas edicións que aparecen de Cunqueiro, pois tamén veñen ilustrados cunha modernidade increíble, polo menos nos poñía á altura de calquera país europeo. En ese aspecto, bueno, en ese contraste de ver a carencia que había, a loita que había, porque incluso Galaxia tiña que publicar textos en castelán, de que foran ensaios sobre Rosalía. Por eso, esta situación ligada a esta injustiza de non poder ter acceso moito máis abundante ao mundo da literatura galega, pois, bueno, é algo que desespera, pero ao mesmo tempo que nos ten que dar pulos para seguir adiante, sin esquecer nunca que a nosa lingua pode ser o que sexa, pero non vai ser menos que un escorrabois para ter que aguantar, que sobreviva, que este aí sempre, non? Pensando, ademais, que se está a facer desde Ferrín hasta os autores máis actuais, pois unha literatura francamente extraordinaria.